¿Qué tal, señoras e señores? Son as 6:23 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Atención, señoras e señores, porque estamos a Día 1 de agosto, comeza o mes de agosto, moita xente estará de vacacións, pero hai moita xente que quere cociñar e quere cociñar na nosa casa. E se aínda non nos seguides nas redes sociais, @voltascoprato, aí tedes penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que fan dúas persoas maravillosas. Que pasen, por favor, Xulia e Begoña, un aplauso para eles. Vamos, vamos. Ima, petoume forte, ben forte, Begoña. Como estás? É agosto. É agosto, claro. Gañaches onte? Sí, tamén. Estás contenta, non? Sí, Era hora contentísima. Era hora, digo. Era hora, sí. E ti que tal, como estás? Ben. Ben? Si, veño a recuperar o trono. Vale. Ben recuperar o trono, imos ver que é o que cociñamos hoxe, a ver que nos trae Andy de Santa Comba. Moi boas, son Andy e para a receita de hoxe salpimentamos os filetes de lomo e fritímolos en aceite. Cando están fritos, retirámolos e poñemos os allos ca propia piel nese aceite. Así que estean dorados, volvemos a introducir os filetes de lomo, o viño blanco, o perejil e o loureiro. Deixamos que reduza o alcohol e o caldo e xa temos uns filetes de lomo en salsa perfectos para comer. ¡Wow! Filetes de lombo de porco en salsa. Rico. Eso pode estar moi rico. Nun bocadillo, En un bocato. Bo. O bocata ben enchoupado. Con queixo. Bo. Bo. Así enchoupadiño. De pan quente. Boh. Qué rico. A mí me encanta. Bueno, a ver, Xulio Mato, que vas cociñar? Eu, pois mira, eu teño 4 pero costeletas. Vale. De lombo, que é o mismo Pero pero non con era oso. lombo. É o mismo pero co oso. Vale? Pero non é lombo. É o mismo pero con oso. Pero non é lombo. Pero é o mismo pero con oso. Vale, por Vouche- ben, xa A está. ver, vouche explicar. Imaxe, por favor. Ah, que queres? Mira, queres ver imaxe? Aí vai. Non hai imaxe. Podes poñer o porco, El por quere favor. imaxe, pero... Ah, temos imaxe Claro, imaxe do claro, porco. Vale, claro. Entón, déxeme ver. Mira, aquí está separado, pero en realidad... Sí, é bótate toda unha máis para peza. atrás. Chega hasta É toda unha a pantalla peza, onde non se che ve. É toda unha peza, Veña. perdón. É toda unha peza, ves? Costeletas Desde aí o arriba, lombo non? Hasta a agulla, eso Sí. é todo costillar. Pero aí pon costeletas. Sí, E atrás porque eu lombo. teño o centro de todo. É costeletas de lombo e costeleta de agulla. Estáme intentando engañar, Vos non callades na Begoña, é trampa. así ou non? Non callades na trampa. Sí. Eu te apoio todo, completamente. Non callades na trampa de Xulio Mato. O lombo está un pouquiño máis atrás, as costeletas no centro do lombo do porco. Bueno, se tío queres... Bueno, no, vamos... Se vas Somos vas porcos creer de a un Arzúa, gráfico sí. máis que a min... Vale, tens razón. Vamos creer a Xulio Mato, o que fa él, pois unha milanesa. Eu fago as milanesa e despois gratinas. Moi ricas. E a nosa queridísima Begoña. Pois eu vou a melloralo 100 veces. Vou a facer un carré. Vou facer Un un qué? carré. Un carré. Un carré. Que é iso? O carré denomínese cousa unha antigua, parte... unha cousa antigua. Unha cousa antigua, porque sabes o qué? Hai que recuperar as cousas antiguas. Claro. E non deixalas morrer. Claro, Claro. cando eu digo non lle botes piña a pizza, disme, hai que abrir a mente, cañotas. Pero No, despois perdona. hai que recuperar as cousas A antigas. piña na pizza eu nunca che dixen eso. Vale. Jamás de la vida. A outra cousa son recetas boas. Mira, que me da igual, Non trapalladas. Cociñamos lombo, creo, de porco na Voltas co Prato, marchamos con Begoña Vázquez, que nos explica o carré. Veña, imos alá. Mira, isto é un carré. Vale. Vale, xa Mira, un carré. Esta é unha costeleta con lombo, vale? Sí. É a parte central do lombo. A parte ainda, e aquí empezaría o solomillo, ves? Que esta parte de aquí Sí. empezaremos o solomillo. Vale? Vale. E as chuletas de agulla son as que teñen así entrevetadas, que teñen entrevetada un pouquiño a graxa, vale? O que vamos facer é vamos descubrir os osos, pero Por qué? vamos descubrir os osos porque nos vai quedar moito máis xugosa esta Ostras. parte. E agora que vamos facer, vamos quitarlle así esta parte da carne, que non a vamos a estropear, porque vamos a Utilizar. usar tamén, sí, Ah, vas a quitar a carne entre osos. entre osos, así. Vámonos desnudar para que queden bonitos. vale. Vas a Estas son deixar espidos, non? elaboracións moi francesas, vale? Ah, Que se vale. facían antes, vale? Víchelo en Ostras. alguna película seguramente. Sóame Mira, moito isto. que chulada, Sí, de así terror, queda. de terror. Vamos a meter así, apretalo un pouquiño. E vamos usar unha panceta de porco celta. Buah, de verdad, parece, Mira, parece como si fóramos facer unha festa da Revolución Francesa. Que Do pasa? 1700, en serio. Parece así Pues unha podría- revolución podría- como un pouco antiga, non? Claro, podría ser perfectamente. Sí. Unha casa dun noble así. Sí. Mira, Do noble Cañotas. dun lomo Dun normal. lomo. Dun lomo normal. Podemos facer algo moi chulo, ves? Que guai. Vamos a meter o touciño porque é unha parte seca o lombo. Métete o touciño entrefebrado pola graxa, non? Que ten. Por a graxa que ten. Ostras. Mira, ves? Metémoslo así.
E tumbámoslo un pouquiño e agora o que lle vamos facer son uns cortes tamén. Pero claro, ti non limpas nin graxa nin nada, que ten eso todo incluímos. O lomo, se lle quitamos a graxa, quitamos a gracia tamén, queda moi seco. Claro. Entonces, vamos a marcalo para que se nos cociñe millor. Bueno, pois eu casi lle diría á xente da casa que nos chame 664-483419, chamade a voltas co prato porque eu non sei se na casa fixastes algunha vez un carré ou cociñastes así o lombo de porco. Querémolo saber, chamade a voltas co prato, recordade que repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 do outro. Mira, agora botamos de salitre Salitre, vale. e pimenta. Salitre e pimenta. Moi Ese, ben. o gusto. A mí a pimenta negra gustame moito. A min tamén. Entonces, Estou alucinando con isto. pois estou buscando o fío. Queda moi chulo, Aí que está o fío. Ah, E o que vou está. facer é vou pasalo, vou no pasar na sartén, Sí. vale, nun pouquiño de aceite, vou no pasar e por vou no meter no forno. O sea, que se vai rematar de facer no forno. Vai ser rematar de facer no forno, exactamente. Sabes que me parece a min? O sea, tal como estás facendo, parece que é como para día festeiro, sabes? Claro, elo. Porque a apariencia é moi boa. Mira, Ti ves- ahora moitas veces non temos nin tempo de cociñar. Isto podelo facer, imagínate, chegas a casa, falo á Sí. noite, déixalo aí no forno máis ou menos uns 40-50 minutos e ao día seguinte darlle un calentón e Un quedar golpe de calor. de maravilla. E non é tan difícil. Está vendo a xente na casa como Begoña lle pon o fío entre os osos, non? Para atalo, así Sí, un pouquiño. para Begoña. talo, para que non se me salga o touciño, que neste caso podíamoslo acompañar tamén de outra cousa, sabes, que Este non fora aceite xa solamente está touciño. pedindo papas, eh? Pois xa está, entón perfecto. Entón, ahora van a meter así, simplemente, no aceite. Vou no atar, sí. Vou no selar primeiro, Bueno. para que che quede esa costra douradiña. Estou alucinando. E por Estou feito no forno, alucinando. xa está. Estou alucinando con este Vámoslo sistema. meter Bueno, enteirinho. Begoña dixo que gañara onte e que viña motivada, e a verdade é que ten unha proposta á altura das expectativas que temos posto sobre ela. Sin embargo, Xulio, ten milanesa. Eso... Perdona, ¿qué dices? Milanesa. Milanesa, Milanesa. ¿eh? Con tres ese chollo, ese chisme, Contra ese chisme, eso es un chisme. ese couso, esa Eso- animalada gastronómica, ti tes milanesa. Ese es un chisme que estaba muerto, estoy intentando recuperar. Xa. No, morto Begoña, estás, ti entendes? que non vas gañar hoxe. Xa verás, Ti estás perdidísimo. xa veremos. Mira, Bueno. eu aí teño un pouquiño de cebola, allo, pimento vermello. A ver, Non é unha milanesa como ti te imaginas, non é... A ver. A min ponme unha milanesa con patacas fritas, non é o caso. a recende. Unha porque non teñe patacas fritas. A recende ben, a recende Mira, ben. aquí teño Vale. tomillo, Moi ben. romeo, Romeo. perexil, e vai todo moi picadiño. Entón vai ir unha parte a esa A esa verduriña pochándose, Xa. e a outra parte vamos masajear un pouquiño as miñas costeletas, vale? O sea, Vai ser unha milanesa masajeada. vale, o sea, quero que entenda a xente da casa que Xulio está metendo moitas cousas aquí na tixola e vai dar unha masaxe a esas costeletas porque, claro, competir contra ese bicho Eu non lle teño medo a ese é bicho. difícil. Non lle teño medo a ese Competir bicho. contra ese bicho. Non lle teño medo a ese bicho, cañota, xa verás. Ti, vale. Non ter fe, pero... A ver, fe- dalle aí. a fe hai que Masaxea, tela. mira. Ves como masaxeo? Mira. Dámolo todo ben. Botache crema hidratante. Sí. Estoy botando tomillo, Sí, Romeo. romeo e perexil. O Romeo así, bum. Se che ben a nariz, verdad? Bumba. Eso, Sí, moi ben, moi Eso ben. mismo témolo aquí con as nosas verduriñas. Que Con como as eu verduras, poño. vale. Esto va a ir por riba da costeleta, unha vez fritida, Sí. e entre medio do queixo a costeleta, vale? Vai levar queixo. Vai levar queixo de arzúa, Bueno, vale? Vai ir gratiñado ao forno despois. vai ser unha milanesa con queixo pasada polo forno. Empeza a subir xa ao nivel porque vía a cousa complicada. Claro, mira. Vale, moi ben, moi E ahora ben. vai ser, moi ben. como vai ser un rebozado diferente tamén. Mira, aquí teño 2 ovos, un pouquiño de limón, Como? 2 ovos, un pouquiño de limón, 2 ovos, un pouco de limón. e un pouquiño de leite. Eso que tes aí é leite. Leite. Isto é leite. Eso é leite. É un rebozado especial, amigo. Mira, Home, especial é. un pouquiño de limón, Especial é. un Sí, pouquiño de limón, Sí, sí. un pouquiño de leite. Ai, mi madriña. Vale? Espera, non rematei. E aquí, xunto co pan, un pouquiño de queixo. Está relando queixo no pan relado. Pero que lle pasa a este home? Galicia. Estou moi loco, que estou moi loco. Está só. No,
Tanlle vindo os calores de agosto, verdad? No, Tanlle vindo os calores de agosto. Venche aquí, que xa se cheira o corpo a vacacións. A ver, señoras e señores, isto ten que ver o noso convidado de hoxe, porque realmente eu creo que vai alucinar tanto como a min. Que pase, por favor, Andy de Santa Comba, un aplauso para él. Muy buenas. Moi ben vido. Gracias. Como estás? Todo bien. Todo ben? Sí, como siempre. Andy, o único que che vou dicir é vente ver isto. Vente ver isto. Hola, Andy. Vente ver isto. Muy buenas. Moi boas, benvido. Mira, estou Conten. preparando o meu rebozado. Mira, teño varios frentes abertos, que cañotas como ver non un huevo. Home, claro. Entón, vamos a baixar un poquinho aí o lume. Estou pochando esas verduras que van a ser parte do resultado. Vale? Mira, o que vou facer é estas costeletas que teño macerando un pouquiño con romeo, con tomillo e con perexil. Vou pasar por este rebozado que teño. Espera, fariña. contalle o rebozado, por favor. Teño fariña normal, aquí teño ovo con leite e un pouquiño de reladura de limón. Con leite. Eso, con leite. Tú Con serás leite. intolerante. No, no. Estaría chulísimo, ¿eh? Nada. Sería un momentazo. Fago a grella. Vale. E Espera, que ainda mellora, e aquí ainda teño un mellora. pouquiño de pan relado, un pouco de de queixo parmesano. Queixo. Vos en Santa, ti cando chegas a Santa Comba, a túa familia reboza con queixo, verdad? Sempre. Sempre. Claro. É o que se fai, máis con Parece mentira leite que na tamén. súa non se faga. Con leite. Parece mentira que non se faga. É que nós botamos o queixo, o sea, así, o queixo en riba. Directo. Entendes? Que salvaxar... Non é que ninguna que estás salvaxada. Mira, vou prender o aceite para que vaya quecendo. Quero ver como rebozas un... E vou ir rebozando, vale? Porque realmente estou... Vamos. Mira, vamos a pasar Andy, por ti, fariña. Galicia máis eu estamos agora mesmo un pouco en shock con este sistema. de Intentando xogo. entender algo. no te Intentando poñas en entender a shock. Xulio. Entendes? Vale. Sempre sacudimos ben a fariña para que non teña exceso. Fariña normal, que é o único normal de ser Ovo, rebozado. e casca de limón. Ai, E rematamos. Casca de limón. Xa pode estar bo, Claro Hai que está probar bo. de todo. Vai estar moi bo, Xa xa pode verás. estar Vai bo. flipar, cañotas. E Sí, sí. flipar. Entón esta xa, vamos a reservar aquí. Bueno. E vou seguir rebozando. De verdade, xente que nos vedes todos os días. Mira, sabes o que conseguimos? No, o único que vou dicir é que non lo teñades en conta, por favor. Non o teñades en conta. Sí, hai que ter en Nós conta. vamos seguir facendo receitas, Vou vos mostrar a receita de Begoña. Vente, Andy, vente. Vamos bien. Muy buenas. Encantado. Pégate aquí adiante, e que che conte Begoña, porque isto é unha receita. A ver. Bueno, no, del tamén é unha receita, home, non fastidies. Vale defender, agora. Sí, defende. Gracias, Begoña. Mira que cachazo de Mira. carne, Que troncho. O que fixen foi renchino con un pouco de Touciño interfervado de porco celta, fixen unhos cortes, puxenlle sal e pementa Atáchela. e ateino para que me quede Para que non máis escape. bonito. Para que non Correcto. escape. E agora puxen unhas pataquiñas para metelo no forno e agora nada, uns 35-40 minutos ao forno. O forno. Xa está. Vámonos poñer en situación. Festa na tua casa. Por ejemplo. Tan teus tíos, a familia toda, as tías, tan, non sei que. Chegan con isto e que din. Bien. Bien. Si vas con fame, bien. Día de festa, Déxate Galicia vir. inteira. Siempre se va Déxate con vir, fame. cañotas. Chegan, chico, unha milanesa. Bueno, Non é unha poscativos, milanesa, poscativos. esta milanesa. Poscativos da casa, Milanesa claro. poscativos. Xa veremos. Vamos a abrir o forno. Vamos ao forno, veña. Veña, vamos a abrir o forno porque ten que ir ao forno, vete comigo, Andy. Ten que ir ao forno canto tempo? Mais ou menos uns 30-35 minutos, 180 grados. 30-35 minutos. Si, necesito un pouco de maxia. 180 graus. Bueno, Andy, chegou un momento no que che teño que preguntar cal das dúas crees que lle podería interesar máis á familia no día da festa. Bueno, como dixen, esa sería pos maiores e deixaríamos esta pos cativos da É casa. unha boa resposta, Vai ao sofá dos sufridores, despois chámote, vale? Moi bien. Un aplauso para Andy Santa Comba que está connosco, no Voltas co Prato. Ai, inauguramos o mes de agosto cociñando con carne de porco. Como ben sabedes, en Galicia somos grandes devotos deste animal e aínda podemos presumir de razas autóctonas. Os famosos porcos celtas que a piques están de desaparecer, ollo. Agora, menos mal, a cousa cambiou e xa contamos con máis de 4.000 exemplares que viven felices nas nosas seiras... Bueno, o tempo que lles deixan. Porque, claro, é mirar para eles, é imaginarnos chourizo, raxo, lombo, costeletas, xamón... Todo normal, e xa sabedes que do porco se aproveitan ata os andares. E se queredes festa, podedes cociñar os nosos pratos ou ir a buscar. Tomade nota, en Couso, Gondomar, Calvos de Randín, Cotobade, Bande, Foz, Narón, Moraña, Mos ou Barro, fanlles festa ao porco e as súas carnes nas próximas semanas. Como dicía aquela canción, Galicia Caníbal. Estará todo tamén nas nosas redes sociais en @avoltascoprato pendurado.
Dixeno como unha metralleta, Caníbal, tururururu, fai un sol de carallo, vamos con Xulio. Como me Galicia, gusta esa canción, caníbal, turururu. É da túa quinta? Sí. Bueno, da túa quinta cando xa tiñas 20 anos ou 30, ti. Sí. Non? Estaban pensando teus pais en terte a ti. Estaban. Porco, vaca, todo nos gusta. Todo, pois sí. Incluso as milanesas. Misto. Sí, pero churrasco mira de que porco, milanesas, de tenreira. Pero mira que milanesas, estas non son... A ver, son unhas pedazo milanesas, Claro, non son milanesas... Non é o que temos Ah, non, na cabeza a verdade. por milanesa moitas veces. Mire, fíxete, Galicia, aquí están fritíndose, como sempre, moito aceite. Moito claro. aceite, e aí está... a ver, Moito aceite e quente para que E non se quente. coza, vale? Para que dore. E son costeletas... Son costeletas, teñen que ser algo gordechas porque van ter dúas coccións. Vanse facer aquí e van ir ao forno despois. Entón necesitamos Vale. que estén un pouco xeitosas, vale? E que teñan, ves? Mira que aspecto, Vale. Hola, esa voltilla. Hola. No, é unha milanesa. Bueno, É unha milanesa. Xa empezamos a falar de outras cousiñas. Claro, xa. Vamoslle recordar a xente que ingredientes botaches ti co ovo. Co ovo Que foi a envoltura, o Pois mira, rebozado da milanesa. Co ovo era, se non recordo mal, Non leite recordo- e reladura de limón. Xa che digo que te acordas ben. Si, acordo. Leite e reladura de limón. Que dous ingredientes engadiu Xulio ao seu ovo? Leite e reladura de limón. 664 483419, chamade ao Voltas co Prato, temos 50 euriños en xogo, 50 euros, queremos repartilos, así que, por favor, chamade ao Voltas co Prato. Eso que é? O forno É o de meu quen? forno. O teu? Vente. Vamos con Begoña, veña, vamos con Begoña. O forno de Begoña, abre aí. Pasaron 35 minutos de maxia televisiva. O carré de Begoña Aí ata está. medrou en número de osos. Ata medrou en número de osos, Son fixádevos. dous osos máis. Un aplauso, por favor, que é unha maravilla. Un aplauso para Begoña, bate. Que rico, Ten pintado. Mira, ahora vamos a facer algo Moi francés. moi francés, sí, que vamos untar a manteiga. Ajá. Vale. Entón vou Untalo a botar man- un pouquiño de limón, Sí. vale? Un pouquiño de perixel, tomillo e romeo. Vale. Ela tamén lle bota limón, Xulio, ves? Sí, a min pero gusta no moito. adubo. Pero a ela non lle dir nada. Iso Porque eu contéstolle. Eso é toda manteiga. Eso é toda Isto manteiga. todo manteiga, sí. Mira, ves? Ostras. Aí vai. Pero que lle vai facer a manteiga? Porque Pois- eu xa o comería así. Vai, a ver, dun alimento que ao mellor pois é tirando un poquinho máis seco, as de agulla non son tan secas, pero as de lomo son un poquinho máis. Está vendo a Vale. xente da casa aí as dúas receitas de hoxe, Non vos deixedes levar pola impresión de ver unhas milanesas, porque realmente esas milanesas teñen cousas moi interesantes como leite no rebozado, Limón. como limón No rebozado. Cuidado. Botoulle manteiga aquí Begoña. Vamos a botar manteiga. Con que levaba? Limón, tomillo, romeo. Romeu. E E xa non te acordas. perixel. Limón. Xa está. Bueno, e isto é o que decías, non? Que fai que ao Isto ser queda seco, riquísimo, sí. que ser Claro. seco que quede un pouco máis... Máis xugoso, que máis máis xugoso, untuoso. claro. Mira, ahora está ben pintadiña, ahora vai ir outros 10 minutiños ao forno. Outros 10. Sí, 10 minutiños para que se nos funda ben. Isto vai... listo. Vamos. Mira, esa leche, falo día da festa. Quedas ben? Isto E vai ser tampouco gastas zumarento a tanto, tope, Canto tempo? 10 minutiños? 10 minutiños, xa E está. ca- Sobre uns 200 grados, máis ou menos. 200 graus. Marcho con Xulio Manto que teño que repartir cartiños. Veña, vamos palo. Xulio Manto! Sí, dígame. Vamos repartir cartos, Ana. Veña, por dalle para diante. Rubén de Ordes, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Hola, Rubén. Como estás? Ben, descansando. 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 Mira, que che parece o que fixo aquí Xulio Camilanesa? Que lle botou unhas cousas aí moi raras. Mira que pochado, Rubén. Mira que pintaza, Ten unha pintaza, a verdade é que Hombre, sí. claro que sí, Rubén. O que pasa que Home. a cañotas non lle collo sal a cabeza, entón teño que explicar todo. Pero mira, Rubén, voulle botar no, isto. Rubén, estando en Ordes pode vir tomar a prova, Sí, e voulle poñer queixo. Pois veña, estás... Podes vir corre tomar a que- prova, Non Sí, se un día encantados de que veñas, de verdad, no, é así. Vas a Mira, poñer queixo e voulle despois poñer valo queixo meter no e agora vai forno. ao forno. Boa. Vale, a Isto ver, é- cambiou o conto. Vendo ahora, cambiou o conto, non, Claro, Rubén? ahora. Ten mellor pinta Sí. que antes. Cambiou, sí que cambiou. Cambiou. Pois veña, vamos alá, por 50 euriños. Que dous ingredientes engadiu Xulio Mato ao seu ovo do rebozado? Leite e reladura de limón. Correcto. Moi bien. Parecía raro, pero vale cartos. Así que Vale, mira. vale. Bueno, un bico moi grande, Rubén, xa sabes que podes vir, estás ao lado, podes vir probar cando queiras, ou ao programa, vale? Vale, Veña, gracias.
Chao, Paguiño. Chao, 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 chao. chao. Entendo que isto a forma. tope hasta que funda o queixo. Hasta que funda o Perdón, queixo. hasta que funda o queixo. Hasta que funda o queixo. É mellor falar así que trabucarse, cañotas. Pero ti trabucaste igual. Ti trabucaste igual. Pois ala. Veña. E mentre vou recoller un poquinho. Hasta que funda o queixo. Vamos ver a Begoña Vázquez mientras tanto, a ver se ela sigue aí traballando os seus cousiñas. A ver, que vas facer agora? Trururururu. Fai un sol de carallo. Trururururu. Dame igual, estou sorda. Entón téntame ten, que me berres. Acabade de escoitar. Danos estou de oído, sorda. dame igual que estou sorda. Sí, estou sorda do tema perfecto. da extracción. Perfecto, perfecto. Que che queda, Begoña? Mira, estou facendo unha salsa de pimenta con un pouquiño de pistachos. Que che pasa, home? Nada. Salsa de pimenta con un De pouquiño de pimenta pistacho. verde, sí, usei unha pimenta verde que normalmente encontran nos supermercados en todos, en conserva. Vale. Vale, non é como a pimenta esta seca que ven, vale? Sempre vas a encontrar en conserva, Que nos chiqueime, non se me queimou. Entón, esa salsa de pimenta que vai levar... Sí. Un pouco da reducción do xugo da carne, Vale. mezclado con un pouquiño de nata e un pouquiño de pimenta e pistachos. Xa Perfecto. Pois deixamos aquí a Begoña, que ten unha pinta maravillosa, e imos falar con Andy de Santa Coma. Veña, arranco para lá. Estou, mira, voume poñer hoxe aquí ao teu carón, por si non sempre atraveso por diante, queda un pouco... Queda sabes, feo, queda feo. Un pouco feo. Como estás? Queda feo, bien. Estamos rematando. Esperando aí o importante. Aquí a xente só ven por comer. Verdad. Na máis, na máis. Justo me cociñar tamén, Sí, dasche ben? comer, bueno, non teño moita queixa. Non hai queixa. Non hai queixa. Xa temos unha fichaxe para o Voltas co Prato. Novo, de Santa Comba. O cociñeiro é atractivo. Andy. Sí, cando queres podes vir, Sin problema, Sin problema. Ves un día a cociñar. Bueno, que che parecen as receitas, ben? Bien, bien. Están collendo forma. Forma. Algúnha que che teña así máis curiosidade? Non sei, as dúas. Como de todo, a verdad, non lle poño pejas a nada, É que sabes que me pasou a min? Eu primeiro falaba moito de Xulio e dicía, no, de Xulio tal, sí que, pero foi collendo corpo, verdad? Foi collendo corpiño a receita conforme avanzaba o programa. E o de Begoña, eu creo que o teño visto nalgúnha peli, destas pelis así francesas, cando poñen así os costelados. Pode ser, Pode ser. Somos un pouco. Eso... Teño que marchar. Vamos, Moi bien. cañotas. Chámote en 2 minutos, Ahí está, vale? perfecto. Veña, vamos con Begoña Vázquez ao seu forno, arrancamos. Vamos alá. Atención ao carré con manteiga de Begoña Vázquez, Vamos Imos a alá. sacar do forno. Veña, dalle aí. Bueno. Listo. Atención, Galicia. Mira, Atención. comida de festa, No, sí. ben, moi fácil. Mira que olor a limón, as ervas. As ervas, todas aromáticas, Sí. A recente que dá gusto. Oh, que pasada. Mira que maravilla. Que bonito, é precioso, Pesa, Queda bonito. Pesa. Pesouche a ti tamén. Pesou Sí, a mira, min que me... pesa. Sí. Pesa. A ver, pode Mira, levantalo. Prova, quero te ver. Porque queima. No, dalle. Queima, cara. Que mala. E ten o fío dental para despois. Que mala. Mira. No, pero é verdade que... Rico, económico, arrecende aparente. superben, Mira, Guau. ahora mollámolo un pouquiño para que nos quede... Isto é no que facer. Sí. E non se secaría. No, eu quería decirlle á xente da casa que por favor prove a facelo, por favor. Sabedes que esta receita vai estar nas nosas redes sociais, probade a facelo porque o aspecto, non sei como estará de rico, pero o aspecto é maravilloso, é moi resultón, verdad? É moi resultón, moi fácil. Moi resultón, moi fácil. Cañotas. Que queres, sacarte do forno tamén? Veña, vamos con Xulio Mato porque é que se cela. No, é que tío, sacalo. Atención co tachán, Atención co tachán. 1, 2, 3, adiante. Tachán. Ai, que maravilla, don Xulio. Aí está, mira. Ostras. Mira. Milanesa, milanesa. Queríades comida zumarenta? Tomade comida zumarenta por Xulio Mato. Este Bueno, super dietético. que ben para comezar agosto. Mira. Eu creo que, mentras Este partes aí, podemos chamar Mira, a Andy, non? jugosiña. Chamamos a Andy. Sí, chama. Veña, Andy, vente por aquí, que chegou o momento de probar. Vente comigo. Vente por aquí. allá. Eu estou me derretindo un pouco con iso. Sí, aparte, son un amigo do queixo. Eres amigo do queixo? Sí. Moito. Cando nos xuntamos é así. Vente a zona de probar, veña, vente por aquí. Moi bien. Ponte aquí, por favor, se falo favor. E estate preparado porque van vir cos pratos. Están emplatando na llama, daste conta, Van na Ai, non. llama. Sí, van na llama Hai porque... pique, eu vexo pique. Hai pique. Veña, mientras tanto, vamos repartir cartiños. Imos alá. Como se chama a preparación que fixe hoxe Begoña Vázquez? Como é, Begoña? Carré de porco. Carré de porco. Esa é a preparación de Begoña Vázquez. 664-483419. E Andy de Santa Comba, cando poida, ou cando queira, pode ir probando xa o de Xulio Mato. Veña, Mira como. adiante. Vamos allá. Bueno. Isto é unha maravilla,
Quero que, por favor, a xente da casa vexa isto de Begoña, porque é que lle puxo dous gorros. Puxenlle dous gorros de cociñeiro. Dous gorros de cociñeiro, fixadevos. Repartimos cartiños, veña, imos ata Lugo. Lili, que tal? Boa tarde. Ben, Ben. Veña, por 50 euros, Lili, como se chama a preparación que fixo hoxe Begoña? carré de porco. 50 euros que marchan para a cidade da Muralla. Para Lili. Un bico grande, Lili, grazas por chamar. Chao. Chao, chao. Hasta loguiño. Dixo, ben, carré de porco, chao. Acabouse. Ben, carré de porco, chao. Xa está. Breve. Xa probaste todo, non? No, este, Pues probé este. meu home, proba este. Vamos Mira, allá. este Andy... Oh, que maravilla, que cosa... Mira que bonito lle quedou co sombreiro a Begoña, quedoulle pavero, verdad? Quedoulle bonito. Sí, sí. Parece un pichón. Isto todo fixémolo Sí. con lombo de porco, Para a xente da casa, con lombo de porco fixemos isto, con costeleta, non? Do lombo de porco, así que xa sabedes que podedelo facer tamén na casa, moi fácil agora para as festas de agosto. Estamos en agosto e Andy ten que dicirnos que engaña. Ven aquí, Begoña. Ei, vou. Andy, quen gañou a voltas co prato o día de hoxe? Pois, despois de vacilar do das milanesas, creo que as milanesas, As milanesas de Xulio Mato, aí está! O gañador do Xulio Mato. Señor. Non contábamos, ninguén contaba con que gañara Xulio Mato. Andy, moitísimas grazas por estar connosco. De nada. Señoras, señores, nós marchamos. Queden coa actualidade. Coa Hora Galega. Vémonos mañán con